Hai 5 anos decidimos emprender no medio rural e montar este pequeno obrador de yogur artesanal que se abastece do leite da súa propia gandeiría. É un traballo que temos que dedicar moitas horas porque traballamos cunha materia que é moi delicada. É unha satisfacción poder partir dunha materia prima tan abundante da nosa terra como é o leite e crear un produto que podemos defender no mercado. No sector lácteo, a muller sempre estuvo no segundo plano, pero creo que cada día se empeza a ver máis o seu papel. Aínda que nos queda un largo camiño por percorrer, estamos avanzando cada día un pouquiño.